A relación das institucións do ensino superior israelís socias da USC ca ocupación e o apartheid. A Universidade Hebrea de Xerusalén. A USC é socia da Universidade Hebrea a través do proxecto ESPRIT. O ESPRIT é un proxecto Tempus da Unión Europea liderado pola Universidade Ben Gurión. O seu obxectivo é estudar os roles sociais e públicos das institucións de educación superior en Israel para mellorar o seu impacto. Irónicamente, un dos roles principais destas institucións, como demostra o informe de BDS Galiza, é o seu apoio ao réxime racista e militarista de Israel. A Universidade Hebrea ten moitas conexións co exército e a industria armamentística israelí. Por exemplo, concedeu beneficios e bolsas ao estudantado que serviu nas IDF, o exército israelí, na Operación Escudo Defensivo de 2002. Nesa operación, o campo de refuxiados de Jenin, en Cisjordania, foi devastado, e segundo a ONU, Israel cometeu probablemente crimes de guerra. En 2008 e 2009 volveu recompensar o estudantado militar que serviu na Operación Chumbo Derretido sobre Gaza, na que morreron máis de 1.400 persoas e máis de 5.000 resultaron feridas. Imparte un programa de élite en consulto coas IDF chamado Talpiot. O estudantado que o cursa vive nunha base militar localizada no campus e goza de vantaxes especiais. Michael Federman, membro da xunta directiva da universidade, tamén forma parte da xunta directiva de Elbit, unha das principais empresas armamentísticas israelís. Elbit é un dos maiores produtores de drons do mundo e o principal provedor das IDF. Os drons de Elbit están probados en combate, é dicir, sobre poboación civil palestina principalmente. A Universidade Hebrea contratou como vicepresidente de Relacións Exteriores a Carmi Gilon, exdirector do Shin Bet, o Servizo de Intelixencia Xeral de Israel, un organismo acusado de torturas, abusos e crimes de guerra cara ao pobo palestino. Parte do campus desta universidade está construído na French Hill, unha colonia ilegal en territorio palestino ocupado, violando claramente o dereito internacional. A Universidade Hebrea reprime as protestas e censura as opinións críticas coas políticas de Israel. Por exemplo, despediu o suíz Richard Goldstone, membro honorífico da súa xunta directiva, tras a publicación dun informe da ONU dirixido polo suíz, segundo o cal o exército israelí violou o dereito internacional na Operación Chumbo Derretido sobre Gaza. En 2014, reprimiu unha protesta do estudantado e persoal palestino de fe cristiá contra a pretensión do goberno israelí de que este colectivo sirva no exército de ocupación. Durante o ataque a Gaza do pasado verán, a Universidade Hebrea lanzou un fondo inicial de $400.000 para bolsas a estudantes reservistas e habilitou unha páxina para facer donacións e incrementar ese fondo. Ademais, publicou declaracións oficiais de apoio á operación e ás IDF. Nesa operación, máis de 2.000 persoas foron asasinadas. Para máis información sobre a vinculación da Universidade Hebrea coas políticas de Israel, consulta o informe de BDS Galiza dispoñible na seguinte dirección: